cambiarnos, igual xa vos comprobáxedes, pero aquí non hai baño neste edificio, pero podedes ir ao baño daí do bar do lado, en principio vamos deixar. Que máis? Se me olvida algo seguro. Ah, sí, o máis importante. Como esta tarde vai a ser unha movida, porque isto debería ser máis grande, este sitio estaría guai, pero é o que temos. Igual hai problemas para entrar, entón, bueno, vamos a facer, por así dicilo, unha especie de prioridade os que veñades con este libriño. Isto é algo así como a entrada, entre comiñas. Entón, bueno, colled aí na porta e logo na tarde, pois, incluso os que viñeches invitados, intentade levar isto para facilitarlo na porta, para deixar entrar primeiras persoas, pois, que un pouco estiveron toda a xornada para que non se perda o xusto final, non? Es un poco idea, pero bueno, faremos lo que podamos para que entre toda gente posible, incluso vamos a ver si hacemos un streaming luego a noite, está en proceso el tema, también habrá vídeos de todo eso luego colgados, pero bueno, la idea es que o por lo menos los que estamos aquí podamos estar también al final. Bueno, no me enrollo más. Muchas gracias a todas. Ben, despois das indicacións de Guille, moitas grazas, benvida a todas, bo día. Comezamos con esta segunda mesa do día dedicada á feminización da política para unha democracia real. As mulleres e as súas realidades ata aí ben pouco non contábamos. Éramos algo secundario. Non estábamos na xenda, nin formábamos parte das prioridades do mundo da política, ni da sociedade en xeral, nin tan sequera de nós mesmas. Houbo que traballar e loitar moi duro, facer moita pedagogía para asomar un pouco a cabeza. Cando falamos de feminizar a política, non só falamos que tamén dunha cuestión numérica de representación nas institucións ou nos órganos de representación partidarias, senón, sobre todo, de valores, de cambios, para que todas saíamos gañando, homes e mulleres. En palabras de Ada Colau, que penso que explica moi ben esta cuestión, feminizar a política é traballar de verdade en horizontal e non en vertical, e cooperar en lugar de competir, e poñer a sostenibilidade da vida no centro das políticas públicas de maneira concreta e non só nos discursos, e practicar a autoridade baseándose no recoñecemento das relacións persoais, no recoñecemento dos demais, e non a imposición do poder verticalmente dende arriba, cara baixo e de forma represiva, e tamén o coprotagonismo, é dicer, entender que a política, a democracia, só vai a ser posible se todos e cada unha de nós nos facemos corresponsables, se cada un pon o seu gran de area. Se entendemos que, efectivamente, isto é cousa de todos e de todas, ali onde estexamos. Estas son as palabras de Ada Colau para explicar o que ela entende como feminización da política. As nosas loitas, as das mulleres, as dos povos, a da clase traballadora, non responden ou non sempre teñen que responder ás prioridades do conxunto dunha sociedade mediatizada polo capital. Se fose así, aínda existiría o apartheid en Sudáfrica. Rosa Parks nunca tería sentado naquel autobús. Ou as mulleres tan sequera teríamos dereito a voto, porque para unha parte da sociedade isto non era prioritario. As nosas loitas deben responder ás nosas necesidades do momento, sí, mas tamén a unha análise da realidade na que vivimos. Unha realidade que ten que ser, que ten reservada para cada xénero, para cada povo e para cada clase un determinado rol na roda do capitalismo. Por iso, debemos atallar de vez os problemas primarios, os máis urxentes, mas sin esquecer a orixe dos problemas. Paso curto, pero mi
mirada longa. E para seguir afondando neste tema, temos hoxe aquí nesta mesa a Paula Quinteiro, a Mercedes Martínez, a Enrique Latorre, a Marta Lois e a Vanessa Angustia. Para min hoxe é un placer presentar a Vanessa Angustia. A Angustia somos compañeiros de loita desde hai moitos anos e agora é senadora de En Marea. Que nos iba a decir esto, ¿verdad, Vanessa? Y ela é licenciada en Historia del Arte, técnica de dinamización turística, traballou como técnica de promoción e dinamización turística no Concello de Pontevedra e coordinadora comarcal de Esquerda Unida en Pontevedra. Ahora, xa lle damos a voz a Vanessa Angustia. Primeiro, a mí me gustaría agradecer a organización e humanización deste espacio, porque non deixa de ser preocupante e simbólico que este fora un dos primeiros espacios que se deshumanizaron para usos públicos. Gracias a todos por recuperalo. E vimos, é verdade, a falar de feminismo, pero se vimos a falar de feminismo porque nos organizamos, porque loitamos e porque é o noso momento, compañeiras. Porque por primeira vez, posiblemente, tempo teremos ao longo do debate de afondar nas cousas concretas, de decir cales son as nosas prioridades nas axendas, pero creo que é a primeira vez que nun movimento político social entramos en igualdade. É a primeira vez que o feminismo está no punto de mira, igualdade de condicións, de moitas outras razóns, e como tempo teremos de afondar nas cousas concretas, o que quero facer agora é simplemente xustificar isto que acabo de decir, que por primeira vez entramos en igualdade nas axendas políticas e sociais das nosas compañeiras e dos nosos compañeiros. Por cinco razóns. O nome das xornadas parte do 15M, e é verdade que o 15M foi unha ruptura e foi o primeiro momento no que todas xa entramos con igualdade, non de competencias, senón de diálogo e de prioridades. E neste tempo político que se abre dende o 20 de decembro, a mí me parece que hai cinco cousas que chamo contrapoderes, ou que vou a chamar contrapoderes, logo consideradedes si contrapoder é o axeitado para chamalas, pero nomear as cinco, que son as prioridades da xenda política das forzas do cambio, vos varedes conta de que por primeira vez a xenda feminista coincide con esta xenda política. Está claro que estas forzas do cambio deben estar artelladas cun contrapoder fora das institucións, cun rearme social, con novas iniciativas cidadáns, veciñais, que coincidan, que entren nas nosas axendas políticas con forza, e coincidiredes en que este contrapoder fora das institucións é algo prioritario para o feminismo, para o movimento feminista e para as mulleres, neste momento e en moitos danos da vida. Pero que esta axenda propia, que nos tivemos sempre, agora coincide dentro de todos eses contrapoderes fora das institucións que soportan o cambio político deste momento. Logo, e moi evidentemente, tenemos que construir contrapoderes dentro de todas as forzas políticas emerxentes. Con isto me refiro a que outra vez, por primeira vez e en pé de igualdade, a nosa axenda coincide coa axenda política. Os plans contra a feminización da pobreza, a dependencia como punto esencial das nosas políticas sociais, as violencias machistas, todas estas axendas, todos estes contrapoderes que nos organizábamos fora das institucións, agora son prioritarios tamén dentro das institucións. E, sobre todo, importante, estes contrapoderes que fora das institucións se organizan coa nosa axenda política para que non perdamos frescura, algo que nos dá moito medo ás mulleres que agora nos achegamos ás institucións. Perder esa frescura, perder esa existencia, esa axenda social, danos medo que esas oligarquías, que eses poderes políticos absorban toda a nosa capacidade de traballo e nos afaste da vía da rúa, que ao final é o máis importante e onde debemos estar. É moi importante neste momento tamén, un momento de batalla cultural, no que os poderes neoliberais teñen unha estrategia de socialización moi consolidada. É moi importante que nós tamén sexamos capaces de artellar contrapoderes con capacidades de construir relato, con capacidades de construir un imaginario fora deste relato oficial, deste régimen oficial. É moi importante para as mulleres que teñamos
os nosos propios soportes de comunicación, de difusión, unha capacidade contracultural contra esas ofensas neoliberais as que continuamente nos enfrentamos. Importante, e algo que non deben esquecer nin os movimentos políticos, nin os movimentos sociais e o feminismo tampouco neste momento, que a base de moitas das nosas protestas está na economía social. E a veces perdemos perspectiva o enlazar todas as nosas problemáticas con esa economía social que é o primeiro que nos debe de preocupar. E isto me leva ao último quinto punto que eu creo que vai facer coincidir as nosas axendas coas axendas das forzas do cambio, que é o feito de organizarse internacionalmente, de organizar este contrapoder internacional. Estamos vendo continuamente, vímolo con Syriza, vémolo agora coas novas iniciativas que parten, porque a nosa pobreza e a pobreza das mulleres en concreto non xurde dun país, non xurde do lugar onde vive, xurde dun sistema antigo, opresor, consolidado e aceptado por moitas de nós, que é o patriarcado. E o patriarcado non é un problema, é un problema estructural, non é un problema local, non é algo que pase nun lugar en concreto aillado, é algo que nos ten que facer artellarnos de xeito internacional para tratar todas esas políticas en conxunto. Non me quero extender máis, creo que vou super ben de tempo, pero non me quero extender moito máis, así que damos paso á seguinte compañeira, se queredes. Ben. Agora vai a falar Mercedes Martínez Modroño. Ela é pedagoga, vive e traballa desde o 99 na comarca de Terra de Caldelas, e recollendo as súas palabras, e cito textualmente, ela di que considero que ser nai é unha profesión, considero a autosuficiencia un estilo eficiente de vida, milito en Podemos porque creo que o cambio político hai que facelo tamén dende as institucións. E sen máis, a vos deixo con Mercedes. Hola, bueno, moitas gracias por convidarme a falar en público. É verdad que as mulleres non falamos moito de política, non falamos nas institucións, e se as mulleres falamos pouco de política, as mulleres da aldea parece que só falan en foros que só, no que só se tratan temas específicos da aldea, non? A mí isto me parece unha cuestión importante. As mulleres producimos o 60% dos alimentos do planeta e parece que estamos tan desenvolvidos e consumimos tanto que xa non, digamos que a producción de alimentos é unha cousa como bastante trivial e que temos moitísimas máis necesidades. Pero o certo é que producir alimentos, ter soberanía, non, consumir alimentos de calidade e ser capaz de producilos é importante. E penso que se estamos pensando en feminizar a política, que me parece fundamental, é moi importante tamén que empecemos a ter esa idea non tanto da política como un espacio, digamos, de conquista do poder, sino como un espacio de cuidado do ben común. E o cuidado do ben común implica manter os recursos para cubrir as necesidades básicas dunha comunidade. Me explico, na economía rural, que está sendo absolutamente machacada por un modelo capitalista e neoliberal e, por suposto, patriarcal, non se considera que é importante a idea do progreso, de seguir avanzando, de ter cada vez máis, sino que o que se considera desde sempre prioritario nas nosas casas de aldea e nas casas de aldea de toda Europa, que é importante tamén poñer isto en contexto, non? Non somos, neste caso, unha comunidade especial, ¿no? O que se considera importante nunha casa de aldea é sobre todo a reproducción dos recursos. Quero dicir, o que se considera importante é que os recursos disponibles para alimentar a esa familia e a esa comunidade non minguen, sino que vayan a máis. O concepto de cuidado e de cuidado do medio e de sustentabilidade é central aí. Que ocorre? Que en cuanto entra, digamos, o modelo capitalista de producción de alimentos, en cuanto entra o modelo capitalista de que o traballo é mercancía e que o traballo que non está remunerado non existe, o que cae non só o mundo rural como importancia, como xenerador dunha economía que ten algo que decir, e cae tamén o traballo das mulleres. Eu propoño aquí para o debate, xa que temos esta oportunidade de falar estas cuestións,
A mí me gustaría falar de ata que punto podemos pensar nunha feminización da política que cambie o modelo productivo de producir alimentos e recursos e todo o que necesitamos para vivir, a vivenda o digamos o acubillo do frío e unha boa vivenda, tanto como as necesidades de alimentación, hasta que punto podemos cambiar ese modelo productivo por un modelo reproductivo, por un modelo que poña o reproductivo no centro. A mí me parece que con estas novas políticas que estamos ahora vendo nos medios, as reaccións dos medios a que, digamos, a erupción nas institucións de novas políticas, chaman moitísimo a atención que as tarefas reproductivas son como vergoñentas. Quero dicir, lle fixeron unha entrevista a Xulio Ferreiro cando acababa de gañar a alcaldía e foi así un pouco escandaloso que se colou por aí uns nenos que estaba atendendo e que tal. Era como unha vergoña que un señor político teña que atender ese tipo de cuestións. O bebé de Carolina Descansa vai por ese misma línea, ¿no? Entonces, o reproductivo, para empezar, non é un patrimonio das mulleres ni que teñamos nos que facer eso. O que temos é que considerar que socialmente e estratégicamente o reproductivo é importante e que non pode haber producción se non hai, digamos, unha idea de que temos que manter, sobre todo, os recursos que xa temos. Cuidar do ben común, de que eses recursos non se agoten, de que eses recursos vayan a máis. E iso é unha cuestión de homes e de mulleres. E unha cousinha, me queda tempo, non? Es que a mí fastidia un mogollón cando aquí se fala así como paradigma de persona que non está implicada políticamente, digamos, esa cosa de que chegamos á sociedade, que o 15M foi un movimento de masas e tal, por que sempre poñemos como exemplo a nai e a avoa? Quer dicir, hai veciños, hai pais, hai tíos que non pensan en el fútbol, quero dicir, a mí, eu creo que podemos empezar a cambiar ese tipo de cosas. Bueno, pues recollemos esto último que me parece súper interesante que acabas de decir. Para logo para o debate e para a reflexión conxunta e é unha maneira de empezar de feminizar, porque ás veces hai certos tópicos que temos que desterrar, eu aí concordo contigo. Bueno, pois agora vamos a pasar con Enrique Latorre, é licenciado en Filosofía por la USC, ten un mestrado universitario oficial en formación do profesorado, é máster universitario en Lógica e Filosofía da Ciencia, actualmente desenvolve a súa tese doctoral na propia USC no Instituto de Filosofía CSID. Sobre o doutorado é sobre a construción política do corpo a través do discurso científico en tres colectivos históricamente discriminados: as mulleres, as persoas non heterosexuais e as persoas con diversidade orgánica e funcional. As súas áreas de investigación céntranse nos estudos sociais da ciencia e a tecnoloxía, teoría da argumentación e o feminismo queer. Sin máis, os deixo con Enrique. Moitas gracias, bueno, sobre todo as que estades nese outro lado, que, bueno, non me gusta moito, así que parece que estamos como un escalón, ¿no?, por arriba, pero bueno, que gracias por vir, e sobre todo quero agradecerlle a Marea de Pontevedra a oportunidade de poder pensar xuntas, de poder partillar espacios colectivos como este e o esforzo que supón sacar adiante unha xornada deste tipo. Deste xeito quero tamén insistir en que, deixando a marxe as conclusións que poidamos sacar do día de hoxe, que seguro que serán moi positivas, e que non podo deixar de sorprenderme que esteamos aquí un sábado pola mañá, o día que fai, pensando, reflexionando, facendo política, no cando mellor poderíamos estar tomando unha caña, un vermú, un viño, o que gustedes, non? Isto é xa unha aposta política, isto é xa revolucionario, é unha microrevolución, isto ten que ser radical, e así se mostra, non? Co cal, moitas gracias.
Cando pensaba estos días o que vos ia contar, tiña como unha sensación enfrontada por motivos que vos comentareis, ¿no? Pero levo dende entón dándolle vueltas á cabeza e por eso vos pido disculpas, o mellor se o que vou contar pode ser desordenado. Para mí, falar de feminización da política é un marco moi acertado para que iniciemos unha reflexión sobre como teñen mudado as lógicas políticas pola cada vez maior presenza das mulleres nos espacios de decisión, que isto, hai que dicilo, é sempre unha victoria democrática. Sen embargo, creo que o propio termo recolle algo máis. O propio termo non se esgota a potencia, non se pode esgotar a potencia política da nosa reflexión en que únicamente nos quedemos con que hai máis mulleres nos espacios de decisión. Penso que podemos comenzar a falar dun cambio de paradigma, dun cambio de rexistro, de modelo, como prefirades, que ademais consiste na posibilidade colectiva de construcción de novos imaginarios. Por contar unha anécdota, que ademais non é unha anécdota nova, xa non vos vou a contar nada que non saibades, pero fai cuestión de 15 días ou así, estaba con unha compañeira e falábamos un pouco destas cuestións. Ela me falaba da súa sobrinha, que comentaba, bueno, típicas conversaciones de ti, que queres ser de maior, etc. E a nena dicía que quería ser alcaldesa. Esto, a xeración de novos imaginarios neste sentido, é unha victoria nova. A posibilidade de que teñamos mulleres ostentando cargos de responsabilidade cunha visibilidade facendo un traballo tan bo é importante. E ademais, neste sentido, creo que tamén a nosa reflexión ten que ser máis en termos cualitativos que cuantitativos. Non quero dicir que as cuotas ou os números non sexan importantes, porque sempre son un indicador fiabilísimo de cal é a situación, pero creo que temos que ir un paso máis allá. Entón, na miña opinión, insisto, a crecente feminización da política non supón únicamente que construamos primeiro, como paso ineludible, organizacións máis igualitarias, espacios e cidadás máis igualitarios, senón tamén institucións máis igualitarias. Por tanto, máis abertas e accesibles para a ciudadanía. Senón que supón mudar por oposición, ese cadra tamén por asalto, certos tempos, certas atmósferas, certos semblantes, certos rexistros. Feminizar a política significa dislocar a tradición hexemónica de dominio ou control das institucións políticas por parte dunha ficción política. Explicarei por que é unha ficción política, que é a do home branco, occidental, heterosexual, sen discapacidade. Ese é o modelo ou paradigma de home político, de persoa que fai política. E incluso é o modelo se cadra de cidadanía, que é o que máis me preocupa. O plantexo en termos de ficción política porque, pudendo facer unha reflexión máis alá de apuntar ou sinalar a un modelo ou a alguén en concreto, ninguna persoa se corresponde o 100% con este modelo. Este modelo é un fracaso. Ninguén se corresponde con él. E, sen embargo, non deixamos de facer política identificándonos con él, empregando. Podemos poñer en práctica máis estrategias, construir colectivamente novos imaginarios e novos escenarios. E creo que é a potencia do que, bueno, penso que falaremos. Por outra banda, xa para rematar, que tampouco vou esgotar o tempo, quixera compartir unha contradicción a que me atopo. É que, sabendo que o feminismo non é único, sino que é plural, que existen moitos feminismos, tantos como mulleres existen, isto ten que ver principalmente a que non todas as mulleres queren as mesmas cousas, nen teñen as mesmas necesidades. Entón, é importante reivindicar feminismos plurais. E aquí onde me ven o conflicto, porque como poder facer políticas públicas feministas que recollan a pluralidade do feminismo, por unha banda. E por outra, como é posible que falar de feminismo en política poida, que ten que ver falar de feminismo en política
con falar de que mulleres como Angela Merkel ou Christine Lagarde ocupen determinados postos de responsabilidade política. Podemos pensar que os seus perfils son feminizantes da política, son perfils feminizantes, ou cando falamos de feminización da política falamos de algo que vai máis alá disto. Deste xeito, aquí, na miña opinión, do que se trata de falar de liderazgos, non de si hai mulleres nos espacios de decisión, que insisto que é importante, senón de como as mulleres ou os homes poden xestionar os seus liderazgos dun modo distinto. Dun modo que está relacionado coa escoita, coa importancia das emocións, a vinculación, bueno, a outras cuestións, que, sen embargo, isto mesmo non deixa de ser algún conflicto, porque vincular, pensar que a incorporación das mulleres lle aporta a política, sexa as emocións, o cuidado de sí ou a escoita, a min non deixa de resultarme unha lectura esencialista do que ten que ser unha muller. Co cal teño moitos problemas co que queremos dicir cando falamos de feminización da política. Bueno, pois entón creo que o deixo aquí porque xa... Agora imos a darlle voz a Marta Lois González, actualmente concelleira responsable de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo, con competencias en Igualdade, Promoción Económica, Emprego, Mercados, Comercio e Turismo, no Concello de Santiago de Compostela, aí es nada, non? Ata a súa entrada no Concello, traballaba como profesora na Facultade de Ciencias Políticas da USC. Os temas nos que habitualmente investigaba estaban relacionados coas políticas públicas, a igualdade de xénero e a representación política. É parte dun amplo grupo de investigación sobre xénero e política con profesoras e investigadoras de varias universidades do Estado. Ademais, é integrante do grupo Armela, que analiza o impacto actual da crise económica do no desenvolvemento e garantía dos dereitos sociais e a igualdade de oportunidades entre a cidadanía. Pois benvida, Marta. Pois moitas grazas a María de Pontevedra e a Luca por este convite para estar hoxe aquí, que é un gran placer poder compartir con vos inquedanzas, reflexións, autocríticas e un pouco tamén dar os primeiros retornos deste, no meu caso, deste salto, deste compromiso dende o pensamento á acción, dende a reflexión pues, minuciosa ou investigadora no ámbito das políticas de xénero ao ámbito das responsabilidades públicas no campo municipal, non? Como presentaban con anterioridade, teño unhas atribucións extensas no Concello de Santiago. E, ás veces, eso significa que nese área que tanto me gusta como é a igualdade, pois teño dificultades para ordenar como debo facer ese compromiso público, non? Bueno, antes de contarvos un poquinho, que tal vez lo deixo para despois, como está sendo esa experiencia, sí que me gustaría pues, un pouco entrar neste diálogo coas reflexións anteriores sinalando un par de cousas, non? A primeira, que creo que é un lugar común, efectivamente, calquera forma de democracia que entendamos por radical ou calquera transformación da política que entendamos con vocación de emancipación das mulleres ten que ser, sí ou sí, dentro dunha dimensión feminista. É dicir, non hai transformación social, democracia radical, se non está inmersa nunha perspectiva feminista. Hai moitas persoas, moitos políticos e políticas de outros partidos conservadores que utilizan de maneira retórica nos últimos tempos sempre todo o que ten que ver coa xénero, a perspectiva de xénero, a igualdade, pero poucas veces utilizan a palabra feminista como se fose un concepto ou unha reflexión que as afasta do seu lugar de confort. Eu reivindicose aquí que necesitamos seguir falando de feminismo e da necesidade de que calquera política pública que fagamos ten que ter esa perspectiva feminista, non? Dito isto, as reflexións anteriores estiveron
digamos, enmarcadas nunha reflexión bastante teórica, entón eu creo que é importante acompañala con esas cifras que tamén parece que solamente as recordamos na semana do 8 de marzo e que non se estende ao longo do ano como unha mirada necesaria ante eso que moitas veces chamamos tamén a Academia o espello da igualdade. Desafortunadamente, hai moitas cidadanas e cidadáns que aínda consideran que a día de hoxe pois, as relacións entre homens e mulleres pois, son relacións de igualdade ou de case igualdade e, polo tanto, é como se fose unha vontade de esquecer a situación actual. Hai que lembrar que, desde o comezo da crise, as desigualdades entre homens e mulleres, lonxe de desaparecer, incrementáronse. E incrementáronse en ámbitos xa coñecidos. Se pensamos, por exemplo, no ámbito laboral, e se falamos dos salarios, a fenda salarial entre os salarios das mulleres e dos homens dende 2008 ata hoxe incrementouse en máis de 2 puntos. Esa fenda salarial entre homens e mulleres galegas está nun 23,4%. Eso quere dicir que o salario dunha muller e dun home para o mesmo traballo ten esta diferencia salarial tan obscena, non? Tan potente. Estas diferencias, esta fenda salarial repercute en outro tipo de axudas e máis tarde nas pensións, porque a fenda salarial repercute nas prestacións sociais e nas diferencias económicas que perciben homens e mulleres cando están en situación de desemprego. Estamos falando aquí tamén dun 18% de diferencia entre as prestacións económicas que perciben as mulleres e as que perciben os homens. É importante seguir colocando en primeiro plano esas fotografías das diferencias existentes que se perpetúan ou que se amplían. Se falamos das pensións, no futuro, de todas esas mulleres que traballan maiormente tamén en xornadas parciais, en contratos temporais, o 30% dos contratos temporais das mulleres galegas duran menos de unha semana. Vale? As mulleres se sitúan en maior medida que os homens en contratos temporais. Unha das explicacións que tamén hai detrás disto ten moito que ver porque se falou aquí da conciliación e dos cuidados. Son categorías de traballo ou de ocupación que permiten que as mulleres fagan un traballo de cuidado non remunerado para soster ese mundo productivo de maneira invisibilizada. Non? É importante lembrar eso. É importante tamén lembrar as diferencias nas pensións. As mulleres galegas e os homens galegos teñen tamén unha fenda importantísima nesas pensións. As mulleres cobran un 38% menos que os homens nas súas pensións, como media. Bueno, creo que en este sentido xa estamos falando de datos, de fotografías que necesitamos mudar e que non mudaron por si solas ata agora, como se dicía. Non, van a mudar por si soas, é cuestión de tempo. As mulleres se incorporan ao mercado laboral, as mulleres se incorporan á política. As mulleres xa se incorporaron fai moito ao mercado laboral, de maneira precarizada, maiormente, e fai moito tempo. As mulleres se incorporaron, se incorporan crecentemente nos últimos anos á política. Pero as cousas sin as cuotas non mudan. Cando se quitan as cuotas, hai países que xa teñen esta experiencia, como algúns países nórdicos, cando se retiran as cuotas, moita desa presencia das mulleres redúcese notablemente. Por lo tanto, siguen sendo importantes. Máis elementos para esa reflexión. Que modelo económico e de responsabilidade social necesitamos dentro dunha perspectiva feminista? Bueno, xa o dixemos, ou xa se dixo antes no principio, na presentación, temos que colocar as persoas no centro da vida. Temos que colocar as persoas como prioridade fundamental para xestionar o público. Ese é outro dos grandes elementos. E cando falamos de persoas, atendendo as súas diferencias, atendendo, non todas as mulleres, como ben decimos, son iguais, hai que atender tamén ao estatus socioeconómico, non? A orixe, a orientación sexual, a clase social importa. Non vayamos a facer tamén discursos esencialistas sobre o político ou a mirada feminina. A mí non me gusta eso da mirada feminina, ainda que eu entendo como a necesidade de falar que estamos e que somos, pero somos diversas e temos moitas demandas e necesidades diferentes, atravesadas moitas veces por relacións de dominación múltiples, e algunhas mulleres
en maior medida que outras. Moitas mulleres, para estar no espacio político, necesitan ou externalizan parte dese cuidado con outras mulleres que coidan aos seus fillos e as súas fillas, non? Temos que atender tamén a eso e atender as propias contradiccións que podan estar agochadas detrás da nosa vontade de construir unha nova política, pero sin cometer contradiccións, os tempos da política. Quero sacar aquí tamén un elemento un pouco de autocrítica. Ten a nova política unhos tempos acordes e sostibles co mundo da vida do cuidado, pero que non. Todas e todos os que estamos en este proceso vémonos inmersos na contradición de estender de maneira excesiva os horarios da política, sin atender a este, a estes elementos que vos decía antes. Cando falamos dun modelo de organización económico e social, temos que falar da corresponsabilidade de interpelar aos homes e de incorporar os homes aos procesos de corresponsabilidade no labor do coidado. A mí gustame moito reivindicar a frase de coidar é político. Coidar é político para as mulleres e para os homes, o espacio necesario para que exista o outro, non? E poñelo en valor. Pero se falamos de reflexións feministas no marco da transformación social, non nos podemos esquecer como feministas de denunciar e de reivindicar como cuestión sí ou sí de Estado a erradicación das violencias machistas. Nos últimos 15 anos foron asasinadas 1000 mulleres, ou máis de 1000 mulleres, nos últimos 10, 800 mulleres. Falamos de, podemos utilizar este concepto ou disputalo a outro debate, dun verdadeiro feminicidio, dun acontecemento regular e sostido no tempo que, digamos, como falábamos antes, prioritario de calquera senda política da nova política. E non só utilizar os discursos retóricos para coincidir en que é necesario erradicar as violencias machistas. Hai que ter un compromiso claro, máis alá dos minutos de silencio, máis alá dos protocolos existentes. Hai que ter un compromiso claro de que na senda está, como primeiro punto, acabar con estes asasinatos a mulleres. Poñer en primeiro plano este tema e todos os micromachismos que acompañan en escalas inferiores ou a forma máis aguda e grave das desigualdades que a propia violencia machista. Outro elemento un poquinho para colocar como referencia feminista necesaria de autocrítica, falábamos dos tempos da nova política, hoxe estamos aquí neste local. E se falamos do cuidado, se falamos dos nenos e das nenas, temos que empezar a organizar, non digo por este acto, digo en xeral, como todos, tamén en Compostela, así sempre o digo. Estas reunións onde falamos de política son espacios incompatibles con outros espacios que nos acompañen para poder conciliar aquí? Onde están as vosas nenas e os vosos nenos, cando estamos aquí? Alguén pensou que para organizar este acto ou para organizar os actos no local de Compostela Aberta moitas veces, en vez de atender a un espacio para almacén, podíamos ter un espacio permanente para eu poder vir hoxe aquí coa miña nena e co meu neno, para poder estar outros nenos e nenas aí xogando e compartindo un espacio importante de socialización política nesa perspectiva comunitaria. É moi importante que non nos despistemos, que non nos volvamos autocomplacientes cos discursos que estamos colocando nas institucións, que son importantes, pero necesitamos estar ollo a visor e non baixar a guardia, non nos mesmas, sobre estes aspectos, porque senón acabamos levando, é como unha especie de aspirador que nos leva a unha dinámica donde moitas de nós e moitos de vós estades inmersos con esa contradicción. A nova política ou é feminista ou non a é. Moitas grazas. Ben, pois con esta última frase de Marta, pois vamos a comezar xa o debate co público. Gustaríanos que intervirades con preguntas, suxestións ou, bueno, o que consideredes vos oportuno. Alguna cuestión? Hola,
Bueno, moitas grazas a todas as que estades aí sentadas con especial cariño por poder falar destas cousas que sempre alegría e placer do cambio, ¿no? Como dicían na hora anterior, que creo que é importante isto. Síntome moi interpelada por moitas das cousas que dicides, porque as penso no meu día a día, e hai máis contradiccións que se me xeneran con isto de feminizar a política que dicía así que non. Unha delas é a seguinte. Vivimos nun ano no que, cando o último ano, ímonos o ano anterior, falar de violencia machista non era unha prioridade para a senda política nin para a senda dos, bueno, pues, da ciudadanía española e da ciudadanía galega en xeral. E non unha cousa que diga eu, sino que o dicía o CIS. Sin embargo, este año, o CIS di que o terceiro tema que máis se preocupa aos españoles e as españolas é a violencia machista. Isto é brutal. Entón, bueno, en algúns espazos feministas debatir isto, non? Chegamos como unha especie de conclusión extraña que un pouco me preocupa como feminista, ¿no? Porque eu estou moi de acordo con Marta en que temos que falar de feminismo, temos que dicir que hai que feministizar a política, non só feminizarla, o sea, que é diferente. Resulta que parece que cando máis se falou de violencia machista, en parte tivo que ver con que se renunciou a utilizar algúns termos ou se renunciou a utilizar algúnas das semánticas máis clásicas, digamos, do feminismo que se levaba practicando durante os últimos anos. Parece que cando estivemos dispostas a facer feminismo nos lugares nos que non se facía feminismo e facelo das formas nas que non se facía feminismo, de repente o feminismo importou máis na sociedade. Esto é dito como con moitísimas salvedades, moitísimas excepcións e tal, non? Pero por dicilo rápido. Entón, preocúpame moito esta situación, porque estou de acordo en que a violencia machista, as violencias machistas, teñen que ser unha prioridade na nosa senda, pero preocúpame que polo camiño nos deixemos o de facer feminismo. E logo, unha cosa que é como completamente contradictoria, que é que outra conclusión a que chegábamos nestos debates conxuntos e colectivos era que importante foi que Jordi Évole falara de violencia machista en prime time, que era unha cousa que non se facía en España. E de repente Antena 3 tamén fala de violencia machista. E ollo, non fala de violencia de xénero, non fala de violencia doméstica, fala de violencia machista. Se identifica iso, non? Isto, para a sociedade española, eu creo que, bueno, pues que foi un acelerón brutal e tal. Eu non sei ata que punto as feministas nos debemos sentir orgullosas desta bona chamar victoria, non? Que hai moita xente que probablemente estivo vendo feminismo na súa televisión un domingo pola noite. Non sei se isto é unha victoria ou non o é. Isto o engancho sempre, non o podo evitar pensar con que Beyoncé diga todos os días que é feminista e preocúpame, porque digo, eu non son ese tipo de feminista e sin embargo creo que isto é algo que ten que ser necesario. Entón, neste contexto, creo que a pregunta é, para todas estas cuestións que o feminismo ponga na senda política, na senda social, que eu concordo que son importantes, como o coidado e erradicar a violencia machista, estamos dispostas a cambiar a forma na que facemos feminismo ata tal punto como para que se dilúa na propia sociedade? Eu non estou segura. Entendo que unha parte da nova política precisamente ten que ver con romper coas identidades máis esencialistas. Isto vimos clarísimamente na esquerda e creo que tamén estamos en profunda ver co feminismo. Entón, bueno, alégrame a situación, pero dame medo. E a que se fixo con nós e a que nos aprendimos a practicar é verdade que parte dun feminismo clásico que a veces é moi excluinte e que por eso chegou un momento que nos dimos conta que había que abrir portas a que somos tremendamente diversas. Segundo, estamos facendo unha cousa moi ben que parte destas contradiccións que nos asumimos con tanta naturalidade as propias condicións nas que nos atopamos que estamos naturalizando o noso discurso. Claro, vou a poñer un exemplo. E isto, todas as mulleres que tendes unha perspectiva pública, o vades a comprender. Na miña primeira entrevista como senadora, a los señores non les pasan estas cosas. Me preguntaron como te ha cambiado la vida? Como vas a conciliar a tua vida familiar? Claro, eu podo tomar tres decisións neste momento. Me podo cabrear, claro, podo montar un pollo feminista, chamarlle de todo a este xornalista,
podo tomar unha segunda decisión que facer pedagogía clásica, non? E o de sobrada, vamos a ver, señor, mira. Claro, e analizar esta situación en termos que moita xente, ademais, que logo me iba a ler, non iba a comprender, porque nin eu mesma comprendo a veces cando utilizamos este tipo de pedagogía, nestes dous casos é bastante probable que esa pregunta nin sequera fora incluída nesa entrevista escrita, e tomei a terceira decisión, que foi naturalizar a resposta e romperlle o seu discurso. Por qué? Porque ele me estaba, o explicaba moi ben Enrique antes, me estaba enmarcando dentro dese concepto, dentro desa xeralidade a que todos vimos, de decir, bueno, esta é unha muller, esta muller antes facía as súas tarefas da casa, unha muller de mediana idade, probablemente teña fillos e fillas, terá un marido, e non en ninguna desas situacións é o meu caso. Que lle dixen? Non pasa nada, no meu caso por aí non hai ningún problema, porque na miña casa quedou outra muller. Entón, se rompió, foi como, que me ha dicho? E en realidad eu fixe máis pedagogía e aportei bastante máis con esa resposta que se me hubiera cabreado, que se hubiera utilizado este feminismo agresivo, que a veces é verdade que utilizamos porque a veces temos que defendernos, que tampouco está mal, pero hai que saber como encaixar cada discurso en cada momento. Isto non responde, evidentemente, porque ti non podes responder, e é moi probable que ninguna de nós sexamos capaces de responder estas contradiccións, pero quero dicir, o importante destas contradiccións que nos están xurdindo, primeiro, que rompimos con un discurso que non nos valía. Non digo que non nos valga todo o que nos aportaba este discurso, que ata aí ben pouco utilizábamos todas, porque isto ten unhas raíces moi claras, o patriarcado ten unhas raíces clarísimas, é importante, é imposible falar de patriarcado e non falar de sistema capitalista, entón hai moitas cousas deste discurso hexemónico que temos que manter, pero é verdade que hai que cambiar moitas cousas. Non é que cada vez sexamos máis diversas, é que cada vez nos visibilizamos con máis diversidade. Eu, moi probablemente, que hai 40 anos, non pudera dicir o que dixen. Eu non podería dicir que na miña casa se queda outra muller. Agora podo dicilo. Entón, vamos a enfocar estes novos tempos e esas novas posibilidades que temos con naturalidade. Que temos contradiccións, claro, pero a mí me parece que estías vamos resolvendo con este cambio que nos mesmas nos demos conta de que tiñamos que facer, romper con este discurso hexemónico, incluirnos, visibilizarnos diversas como somos, e en realidade as contradiccións non son tantas. En esencia, se trata simplemente de aprender a respetarnos e de aprender a incluir nos nosos discursos esas perspectivas diversas de mulleres. Isto non responde, xa dixen dende o principio. A mí na historia me encanta cando pon tío de Beyoncé porque a mí se me llevan los demonios. Eu tampouco entendo, tampouco digo, me teño que sentir representada por esta muller. Non, pero que si hai miles, centos de miles, igual millóns de mulleres no mundo que si se senten representadas, que si se sinten empoderadas por este discurso desta muller. E eu eso só podo respetalo, podo non compartilo, pero teño que respetalo porque hai eso, millóns posiblemente de mulleres que sí se sinten representadas por este discurso e sí lles axuda a visibilizarse e empoderarse como mulleres na súa vida diaria. Así que temos que aprender a respetar todos eses discursos, aínda que a veces non nos compartamos, eu creo. Bueno, eu tampouco teño resposta. O que está claro é que o cambio político nunca veo na televisión e nunca veo do que era masivo. No, temos que estar sempre alerta con eso. E eu creo que sí, temos que buscar o que decía Marta, o feminismo de que somos diversas, de que realmente non vale o mesmo feminismo para unha persona que para outra. A mí me... Un pouco porque eu levo moitos anos vivindo na aldea, además saindo pouco e tal, non? E ali, por exemplo, que non, o movimento feminista ainda non entra. Entón, aí hai dúas vías. Podes decir, non, claro, es que son pobre xente, son ignorantes, están, ou estamos atrasadas e tal. Ou pararte a pensar por que non está entrando
ese movimiento feminista, porque, por ejemplo, toda reivindicación feminista que en un lugar urbano es legítima de poder realizar un trabajo fuera de casa y no estar tal, todo eso en la aldea atopaste muchas veces con que ni mujeres ni hombres están en absoluto interesados en trabajar fuera de casa. Y entonces esa necesidad de tener una vida fuera de casa y tal, pues claro, no entra. Eso no quiere decir que en la aldea eso sea todo maravilloso y haya mucha igualdad, porque curiosamente, cuanto más avanza o digamos o deterioro do mundo tradicional e máis avanza o capitalismo na aldea, moitísimo máis avanza a desigualdade das mulleres, hai menos altas de seguridade social, son menos titulares, etcétera, etcétera. Pero claro, hai que reformular e xerar solucións para cada diversidade, está claro. E si a tele nos vai axudar, claro que nos axuda, pero o traballo de rúa, de seguir pensando, de seguir de cada unha de nós, a nosa casa, a nosa situación, tendo a nosa perspectiva feminista, eso creo que vamos ter pendente. Tampouco contesta, pero... Sí, pero... Voy a contar unha pequena anécdota, así para unha máis, ¿no? Como la de Beyoncé. Hace, bueno, yo no sé cuánto tiempo hará, pero a lo mejor un par de meses o así. Comentábamos también sobre una conocida marca de ropa comercial que había sacado una línea de camisetas que eran algo así como I love feminism o bueno, soy feminista o algo así, ¿no? Y comentábamos, ¿esto es positivo o no es positivo para el movimiento feminista? Que es así como una discusión bizantina a la que no puedes llegar a ninguna conclusión. Pero esto desactiva cierta potencia del movimiento feminista cuando en realidad está en contradicción que una ropa de marca que tenemos constancia de que produce pagando por debajo de lo que debería pagar, explotando a menores, deslocalizando sus industrias, se absorba un movimiento que precisamente por lo que lucha es por la igualdad. Bueno, pues hace que tengamos que reflexionar. Y a mí me gustaría establecer una analogía con el movimiento LGTB al respecto de esta cuestión. Ahora mismo está como súper de moda ser queer y súper radical y súper constructivista y decir, ya hemos pasado del género es construido al sexo es construido y ya del sexo es construido al propio cuerpo es construido y si no has leído a Butler o a, ya no molas. Porque claro, Butler lo peta y hay que leer a Butler. Leer a Butler, es muy importante leer a Butler. Pero, claro, digo esto porque cómo convertimos y cómo se convierten determinados movimientos en productos de consumo. Y eso tiene que ver con nuestro modelo económico. Hemos pasado de un capitalismo prefordista o fordista a un capitalismo posfordista, que si cabe merece la pena llamarlo capitalismo de los afectos. Ya no nos interesa crear objetos interesantes para el consumo, sino que lo que creamos es el sujeto que los consume. Yo creo una camiseta porque he creado previamente o porque existe una identidad tal que va a comprar esta camiseta. Esto se ve muy bien con el movimiento LGTB. Cuando las personas que no son heterosexuales pasaron de estar en las barricadas a estar en los barrios chic en los años 80. Se crean barrios para este tipo de personas, para las personas que no son heterosexuales, productos de marca, de consumo, una estética determinada. Y esto, de alguna manera, parece como que desactiva la parte más radical del movimiento. El orgullo se convierte en una fiesta. Luego tenemos el orgullo indignado, paralelamente, y seguimos manifestándonos. Pero lo importante de esto es ver cómo, de qué manera la exportación, el convertir el movimiento LGTB en un producto de consumo, ha hecho que se puedan aprobar paralelamente muchas leyes que no se hubiesen podido aprobar si hubiésemos seguido en las barricadas. ¿Entendéis lo que quiero decir? Entonces que hay que ir, yo no sé de qué manera, pero de alguna manera cuando parece que se desactiva la potencia de los movimientos y se convierten en productos de consumo de masa,
masas, los asumimos más fácilmente y somos capaces de llevarlos a otros registros y a otros marcos que también pueden ser positivos. Entonces, ¿miedo por perder los marcos en los que nos movemos? Ninguno. ¿Pavor por lo que pueda pasar? Todo el del mundo. Bueno, también suscribo plenamente esta reflexión de Quique, porque efectivamente o risco que hay ahí esos procesos de cosificación do discurso feminista, da expresión pública do feminismo, nos últimos anos tamén proliferan todas esas revistas dominicais de fin de semana especializadas nesa especie de revistas para mulleres, pero con ese toque de feminismo light, o feminismo chic, o feminismo... Por lo tanto, productos de consumo que desvirtúan claramente os seus principios, os subirten, os manipulan e nos levan a ese risco de si despois tamén debilitan o propio movimento. Dito isto, e coincidindo tamén coa reflexión de Quique, a maiores tamén hai unha ampliación do coñecemento e do propio debate na sociedade civil, que non é menor, non? Que programas... de gran impacto mediático a determinadas horas pues, permitan facer unha reflexión crítica. Pero eu creo que sempre hai que atender aos perigos, ¿no?, que o propio mercado xenera cos movimentos sociais de última fornada co feminismo en canto á posibilidade de desactivalos, ¿eh?, por os mecanismos de cosificación e de consumo. E para o feminismo o tema das violencias machistas sendo un tema prioritario e fundamental que debe ser estar nas asendas dos estados e nas asendas locales tamén ten este risco porque facer feminismo, facer políticas, políticas de xénero non debe pasar necesariamente solo por facer políticas para a erradicación das violencias machistas. Porque combatir as violencias machistas tamén é facer políticas de inserción laboral das mulleres que se sitúan en risco de exclusión social ou que están en situación prolongada de desemprego. Porque facer políticas contra as violencias machistas é apoiar o emprendimento feminino de mulleres novas, de mulleres maiores, das mulleres rurais, das mulleres xitanas, de todo o colectivo diverso de mulleres que necesitan poder estar en pé de igualdad nese espacio público. Porque o feminismo, e aquí antes tamén quería un pouco entrar na polémica, sí, facémolo entre todos e todas, a nova política, pero tamén hai que ser honestas en este sentido. O feminismo implica que hai que redistribuir o poder e, polo tanto, hai un colectivo en este momento, que somos homes, que maioritariamente teñen recursos culturais, comunicacionais, económicos, maiores que as mulleres, e o feminismo o que pide, e, polo tanto, non vai a ser sempre tan doado que os homens digan, ah, sí, o feminismo me encanta, vou a redistribuir ese poder. Non, é unha loita e unha reclamación constante, porque a redistribución do poder xenera resistencias, e na esquerda tamén, non? Porque os espacios están maiormente ocupados por moitos homens. É un labor só das mulleres? Non, é un labor de homens e de mulleres, de actores críticos convencidos de que unha sociedade xusta é unha sociedade igual. Pero vai haber resistencias, pero hai necesidade de redistribuir ese poder, ¿no? Entón, pues bueno, un pouco para engadir esa reflexión. Hola. Nada, simplemente, antes estuve hablando de... Vale, soy medio italiano, medio gallego, entonces tenéis que soltarme un poquito. Hablaste de patriarcalización de la sociedad gallega. La patriarcalización es algo que tiene mucho que ver con la transmisión de la riqueza en Galicia. Tradicionalmente, la riqueza, la heredancia en Galicia es de hombre a hombre. De padre al primero de los hijos, que suele quedarse con toda la empresa, con toda la tierra. Y las mujeres, especialmente las hermanas, van a tener derecho a algo el día de la muerte de los padres. Esto es algo que contribuye muchísimo al hecho, especialmente en la rural, que la mujer no se puede emancipar. La mujer está atada al vínculo familiar hasta el día de la muerte de los padres. Y esto es algo que en Galicia se cristaliza en la reforma del 2006, que redujo
los tercios a los cuartos. Y los cuartos descontando todo lo que la mujer recibió durante la vida. De hecho, desaparece la cuota de legítima en Galicia. Este es algo que tiene que ver con la última intervención. La riqueza tiene que ver con el poder. Si la mujer no tiene derecho a acceder ni siquiera a lo que contribuyó su, ellas manteniendo los padres, manteniendo todos sus familiares, se queda sin nada. Los hermanos reciben todo esto en vida y las mujeres lo recibirán si hacen lo que mandan los padres. Y esto se cristalizó en una ley en el 2006 que pasó muy desapercibida, pero con los años va a perpetuar estas situaciones de esclavitud de la mujer. Esto lo puede entender mucho mejor la señora que habló de la rural, porque esto puede ser que en la ciudad ya queda muy bien desapercibido, pero en la rural ainda es muy arraigado. Perdón. No, me he perdido partes de lo... Me he perdido algunas partes, perdona, a ver si te puedo contestar. No en toda Galicia a forma de herencia igual. Nas zonas onde hai máis minifundismo, se facíase unha herencia en partixas, non? De maneira que... Bueno, por eso se xenerou o minifundismo. De maneira que herdaban todos, as mulleres tamén. Quer dicir, depende un pouco, hai zonas de millora... que ahora mismo me pillas y no sé exactamente qué zonas son, pero las zonas, por ejemplo, en el interior de Lugo, en la Terracha, esas me ven aquí, ahora aquí en la costa no lo sé, ¿no? Cómo hay. Pero era una herencia de millora que herdaba o irmão, como te dices, y el resto se repartía. Pero hay muchas zonas de Galicia, donde yo vivo en una de estas, en la que la tierra siempre, digamos, que se partía a miseria, ¿no? Entonces, las mujeres sí son propietarias. Ali, o que eu conozo, as mulleres son propietarias das terras. Outra cousa é, insisto, a sociedade rural, por moito que está en outros modelos que non se orientan tanto, o que, digamos que non é tanto vales según o teu salario, porque non hai traballo, non é tan importante o traballo fora da casa, non? Que sí que, pero ainda así, a sociedade rural, evidentemente, moi sexista, as mulleres ali estamos moi mal e que pelear moito por cosas que en otros sitios son básicos y tal, pero en concreto con tema de la propiedad, yo no conozco eso. ¿Alguna pregunta más? Bueno, dos comentarios. Primero, por supuesto, gracias a todos los que vinisteis a compartir el tiempo con nos. Otro comentario que para nada quiero ser autocomplaciente, pero cuando hacemos algo bien, creo que compre que recordemos. Para mí es un motivo de alegría que en esta mesa haya un hombre, porque es necesario que en una mesa de feminismos haya hombres dispuestos a hablar. Por eso creo que esto sí que la nueva política sí que puede entenderse como un pequeño, como una pequeña victoria de la nueva política. A mi pregunta ten que ver con como levar a xenda atrás. Hai pouca discusión de que é verdade que a nova política puxa en riba da mesa a necesaria conciliación, que non me gusta ter que falar de conciliación familiar, sino da vida, pero como de verdade as mulleres que xa están aí, as mulleres e os homens que xa están aí, si de verdade hai un compromiso certo coa conciliación, facelo de verdade como facendo camiño. Xa estades aí, como podemos efectivamente conciliar desde a política? Bueno, Luca, é que toca esa pregunta complexa e a que xenera esas contradicións das que falaba ao principio. Podo comentarte un pouco da situación para Compostela Aberta e para os homens e mulleres do grupo de goberno Compostela Aberta. Pois, en este momento, conciliación, vida persoal, familiar e política, non. Gostaríame dicir que sí. Podo dicir que discutimos e debatimos moito na necesidade de que todas as reunións teñan unha hora de comezo e unha de peche.
ben delimitada. Podo dicirche que se estableceu fai un mes unha comisión de modificación do regulamento do pleno para que non nos pasemos en cada un dos plenos dende as 4:30 da tarde hasta as 11 ou as 11:30, como están sendo habituais. Unha comisión formada por os portavoces, eu mesma como portavoza de Compostela Verde, donde está sendo moi difícil apostar por esa reducción dos tempos. Sei que en Ames, estou mirando para lá, para saime, conseguiron esa reducción. Os grupos da oposición expresan que a reducción dos tempos é cercenar a expresión da oposición e que, polo tanto, non están dispostos. E son homens, en maior medida, con menos, en este caso, con menas reivindicacións expresas sobre a necesidade de poder ter unha dedicación pública, porque eu tamén dixe, bueno, pues partimos o pleno en dúas sesións, dous días, ou poñémonos polas mañás. Se é polas mañás, outro argumento necesariamente a comprender é que hai moitas persoas que non poderían, non? Non poderían asistir se desexan a un pleno ou escoitalo, entón pola tarde. Pero pola tarde realmente estamos sendo exemplares utilizando esas xornadas que son, bueno, indixeribles incluso para a propia corporación. Se están facendo cousas, sí, se está, digamos, levando a cabo a necesidade de atoparnos con que a política municipal ten moitos tempos difusos que se expanden dende a primeira hora da mañá hasta as últimas reunións coas asociacións da veciñanza ou das asociacións de comerciantes, etc. E que temos que xestionar que públicamente tamén se entenda que os responsables e as responsables somos persoas que tamén deberíamos estar en outros lugares e non ás 9 da noite tamén atendendo a esa reunión, non? Entón, a miña autocrítica é que temos moito por facer, hai normativas, exemplos de boas prácticas en algúns outros lugares, temos en Cataluña algunha normativa sobre tempos e horarios e tratar de aplicálas, pero eu sigo dicindo que, tendo en conta os grandes desafíos de loita coa vella política, co vello réxime, pois estamos como na trincheira, e a trincheira está levando a que teñamos esta contradición que deberíamos acabar. Despois, porque ademais é un espacio que eu digo, cada vez o detecto máis, hai un perfil de persoas, de homens e mulleres, que están en situación de crianza, que participan moito menos por este constreñimento dos horarios da política, porque están feitos para persoas que poden ir despois do traballo ou que non teñen estas responsabilidades. A nosa reunión da coordinadora é a xoito, hai mulleres e homens con responsabilidades. E, bueno, Marta, vamos a intentar que empeza a 7. Eu digo, nin é a 7 nin a 8. Podemos discutir e rotar eses horarios. Nunca van a ser fáciles para o conxunto da poboación. Pero eu vexo e detecto un colectivo excluído, claro, que as persoas que están en situación, ou de cuidado de persoas maiores, tamén, de que maiormente mulleres, non? Despois, pois, bueno, cada caso. E entón, se están facendo cousas, sí, deberíamos facer moitas máis, por suposto, entendo que sí. Nada, eu basicamente agradecervos a mesa unha reflexión super breve que a mesa creo que xa saiu por Marta e por varios de vos, que creo que tamén os homens de esquerda ou dos movimentos sociais ou como cada un que se poña a etiqueta que queira, tamén temos que dar un paso atrás neste aspecto, nos nosos privilexios. Bueno, todos estamos fartas e fartos de ver como nun espacio asambleario, xa na Marea Atlántica, que é o que a mí me toca vivir, ou, bueno, que sempre falamos entre os mesmos, que me meto no saco, porque son bastante falador, entón, eu creo que, bueno, que hai que tamén facer esa reflexión de saber escoitar, de saber, que creo que eso tamén é parte da feminización da política, con os tempos totalmente certo. De feito, estábamos agora falando, Claudia, que eso é impensable. De feito, onte tivemos unha charla, non? Na Marea, sobre tempos de activismo, tempos de política, bueno, un pouco para reflexionar estas cosas.
eso, que tampoco nos frustremos, o sea, quería decir dúas cousas, básicamente, que os homes que somos críticos coa etiqueta que queirades, que saibamos escoitar, e cando estamos nun espacio asambleario, dar un paso atrás e non estar sempre falando os mesmos, por outro lado, que tampouco nos frustremos porque non sexamos aínda capaces de acadar eses tempos e de respetar eses tempos para a nosa vida, porque, bueno, é un proceso e o patriarcado leva séculos de implantación e, bueno, vai costar moito botarlo para atrás, pero, bueno, pouquinho a pouco. Bueno, eu, a última vez que organizamos aquí na Marea de Pontevedra algo sobre feminismo, despois as compañeiras botaron unha bronca porque non falei. A ver, é certo que a veces como somes, como comentaba aquí o meu compañero, somos uns pesados de carajo, pois a veces logo cando toca un espacio feminista, pois dis, pois, en fin, xa estamos sobre expostos, sobrevisibilizados, normalmente vou calar un pouco e logo daste de conta de que realmente tampouco é así. Tamén temos que falar nestes espacios porque a verdad que algúns implicámonos bastante neste tema e incluso afectándonos bastante personalmente porque vives como, é curioso, non? Como os homes, supuestamente, como decía que compañero de esquerdas, tal, que bueno, que ao final dá o mesmo. O machista de esquerdas parece ser moito machista de dereitas, non? Vemos como cando ti empezas a atacar a teu compañero, ou decido de atacar entre comillas, porque síntese moi atacados, a mínima que señales calquer cousa. Ás veces, pois, de repente ves como fan esa, algo parecido á sororidade, non? Pero entre homes, en plan, van contra, fan esa solidaridade machuna contra ti. Entón, aí, nese momento, entendes un pouco a situación, non? Que é cando te das de conta de, vale, isto é real, isto está pasando, non? E bueno, en ese sentido, pois eso, que saibades que, bueno, cada vez somos máis os que entendemos a situación que, bueno, que non queremos estar sós, non queremos ser feministas para decir, ora, soy feminista alfa, non, de verdad, sete máis homens feministas, por favor, estamos cansos, algunos tamén, de que sempre digades, non, que este é o que se hace feminista para ligar, ou, bueno, excusas do máis baratas que hai por aí, de verdad, queremos deixar de ser os raros, de verdad, normalicemos un pouco isto, grazas. Sobre los tiempos, me parece muy importante que seamos conscientes de la inmediatez que supone la nueva política, que yo creo que es algo que no se ha hablado. Odio, visceralmente, esas aplicaciones de los teléfonos que te llegan, bueno, mil mensajes, mil grupos, mil archivos a altas horas de la mañana. La única manera de conciliar ahí es que pongamos normas de trabajo internas o que apaguemos los teléfonos. Y no pasa nada, no es un desacato a nada, ni es una deslealtad de nada, es que tengo vida y merezco poder dormir al menos, no sé, algunas horas. Y después, o sea, que, insisto que yo tampoco tengo ningún cargo ni nada, o sea, lo digo porque si esto es mi nivel de trabajo y no estoy en ninguna institución pública, ni tengo ningún cargo de responsabilidad dentro de ningún partido, no me quiero ni imaginar cuál es el nivel de trabajo de las personas que sí se hallan en esa situación. Y por otra parte, sobre que los hombres machistas de izquierda son iguales a los hombres machistas de derechas, eso es cierto. Pero yo a los hombres machistas de izquierdas no me los espero. Yo estoy preparado y yo sé lo que me puedo esperar de una institución religiosa o de un partido de derechas. Pero yo que un compañero con el que comparto un espacio de militancia tenga una actitud machista o agresiva hacia una compañera o hacia mí mismo, por cualquier otro motivo, me causa bastante repelús, porque no estoy preparado para eso, no me lo espero. Entonces, también tenemos que esto tenerlo presente. A ver, eu sí creo que as mulleres que militamos en, ou simplemente somos de esquerdas, sí contamos co machismo dos nosos propios compañeiros. Creo que sí estamos preparadas. Primeiro, porque asumimos ao longo de toda a nosa vida comportamentos machistas, co cual estamos preparadas para velos en calquer lugar. Hai algo, o respecto do que dixo o compañeiro, que a min, se me levamos demos outra vez cando oigo, porque unha expresión que
que o símbolo de por que máis, de por que sigue sendo máis necesario o feminismo, que cando un home fala do seu feminismo dicindo con valentía e con orgullo eu renuncio aos meus privilexios. Por que? Porque é fantástico que un sexa consciente das limitacións que se lle impón a outro os seus privilexios, pero é increíble que a día de hoxe teñamos que seguir falando de que nacemos con privilexios ou taras ou menosprecios. Increíble. Ese é o símbolo do machismo, é dicir, que un home teña que dicir a día de hoxe eu consciente e personalmente renuncio aos meus privilexios. O sea, isto é precisamente a esencia do machismo. Porque as mulleres que militamos na esquerda si estamos acostumadas a ver o machismo nos nosos propios compañeiros? Porque os nosos propios compañeiros, nas orixes do patriarcado, asumiron este novo modelo de producción capitalista como unha agresión á súa clase, pero non como unha agresión o que lles facía as súas propias compañeiras. Quero dicir, que nos fixo as mulleres do capital? Decirnos que tiñamos todas as oportunidades do mundo, pero eliminarnos dos sistemas de producción para simplemente atribuirnos funcións reproductivas e de cuidados. Os nosos propios compañeros asumiron isto. Por que? Porque loitaron contra a explotación que supoñía non ser dono dos propios medios de producción, pero en ningún momento se pararon a pensar en que ese sistema, ao final, o que conseguía era, se xa tiñamos do sistema do que viñamos poucas oportunidades, menos oportunidades tivemos todavía, porque este capitalismo amable, este novo sistema amable, nos recluiu e nos limitou todavía máis as nosas funcións. Increíble, claro, un home de esquerdas, progresista, un tío marxista, joder, ti non lle podes decir que el mesmo é parte da túa opresión. Non o vai entender, a ninguén lle gusta que lle digan as súas vergoñas, por eso, Guille, eses homes machistas dos que ti falas, non lle gusta que lles digas, a ninguén lle gusta que lle saquen as súas vergoñas e deféndese. Eso foi o que os nosos propios compañeros ao longo da historia nos fixeron. Nos chegamos no caso de España, vale, se muere aquí ese Paco el Rana, os partidos nos dicen, os nosos compañeros nos din, saíde, entrade nos partidos, nos entramos nos partidos nunha estructura que non creáramos nos mesmas. Por iso, isto en todo momento que eu me refería con esa oportunidade e ese pé de igualdade, co que as mulleres entramos neste novo tempo político e nestas forzas de cambio, que son as confluencias, que son as mareas, que son todos estes movimentos políticos e sociais que xurdiron do 15M. Entramos en pé de igualdade por iso, porque non entramos en estructuras xa construídas e construídas por homes en concreto, sino que entramos mulleres LGTBI, todas esas axendas que foran minoritarias e que foran secundarias como sociais, como se eso de ser axenda social e axenda política tamén tivera un baremo de prioridades, nese momento entramos en pé de igualdade, e iso foi algo que as nosas propias organizacións políticas non nos permitiron. Nos entramos a cambiar, igual que entramos a cambiar a sociedade, entramos a cambiar as nosas organizacións políticas desde dentro, derrubando todas esas estructuras que non só non nos representaban, sino que ademais non escolleramos nós. E esa foi a importancia de todo isto tamén. Sinto ser a mala de turno, pero estamos xa rematando a mesa. Gustaríame moi brevemente, vou vos pedir unha frase, algo que vos extraíades a cada un dos catro como conclusión. Moi breve para podernos xa ir a xantar. Vamos a empezar por Marta. Bueno, eu creo que a frase que dixen antes, non? A nova política ou é feminista ou non a é. E moitas grazas a todas e todos por estar aquí. Non podo ser máis original que Marta, eu me quedo exactamente con a mesma. Creo que todas suscribimos a frase de Marta, pero bueno, repito tamén o que dixen ao principio. Somos feministas, loitamos, nos organizamos e agora é o noso momento e temos que gañar. Exactamente o mismo, todas facemos falta e a forza das mulleres
fai falta en este cambio político, parece. Ben, pois para rematar gostaría de citar unos versos de Suela Torres utilizados por Alexandra Fernández, portavoz de En Marea no Congreso dos Deputados, na súa intervención no debate de investidura de Pedro, de combate, ¿no? O combate de investidura que me comentaba Vanessa, de Pedro Sánchez, que penso son moi acaídos para esta mesa. E di así: existe a masia e pode ser de todos. A que tanto novelo e tanta historia? Eu tamén navegar. Simplemente, pues emprazarvos para esta tarde. Moitas grazas a todas. Eu penso que foi unha mesa moi productiva. A mí se me quedou realmente curta, verdade? E penso que a todas vos, as que estades tamén no público, pois penso que son máis, temos que facer máis mesas deste tipo, temos que encontrarnos nas prazas, temos que querernos e adiante. E emprazarvos para esta para mesa seguinte, que será ás 4 da tarde, e será novas ferramentas para o cambio, ampliando as lóxicas partidarias. Moitas grazas a todas. Gracias.